A ameixa comercialízase nas lonxas por un alto valor. En Aguiño o prezo medio da bagosa rondou os 30 euros o quilo, mentres a navalla tamén conta cunha gran cotización e a media elévase ata superar os 16 euros. As malas condicións meteorolóxicas e os festivos desta semana xogaron un papel determinante no mar. Os mariscadores aproveitaron o inicio da semana para desenvolver o seu traballo e traer á lonxa diferentes especies, como a ameixa ou a navalla que encheron a rula de Aguiño. A ameixa vosa están subastando arredor de 200 kilos e o precio de 35 está quedando unha media arredor dos 30. E bueno, están... o precio acompaña, as pescas non son moi boas, están collendo por mariscador mitade do tope, sobre 5 kilos, pero bueno, 5 kilos por mariscador a estes precios fai o día. Está a haber pouco produto, pero polo momento, co Nadal a pouco máis de 2 semanas, manterase aberta a extracción da ameixa en Aguiño. Este mes de decembro, que co Nadal vais a seguir indo, e despois en xaneiro a agrupación que é a responsable de tomar as medidas de cerrar ou non, vai a ser a que determine se cerra ou non. Pero bueno, creo que moito máis tempo que a partir da hora do Nadal non se vai a botar, porque as pescas que hai, creo que os tiros van por aí. Outra especie que non faltou na lonxa guiñense foi a navalla. Bastante, como digo sempre, nunca é, pero bueno, estáse traballando, bueno, estánse collendo os cupos, os fomos, e bueno, non se vía moi ben, como onte hubo unha levantada de mar, aí en Sálvora, resinte bastante a navalla, é como se a levantada tarda uns días en volver a subir, pero bueno, estáse pescando ben, os precios tamén están acompañando, e ben, ben. Produto que tamén está a rexistrar bons prezos nas poxas. A navalla está levando un precio alrededor dos 16 euros, bueno, levou nestes días. E a vindeira semana volverá a lonxa a especie estrela de Aguiño, o percebe. A semana que ven sai a coller a dinámica de poñer máis días e, bueno, dar o último pistoletazo da campaña. E con respecto ao ourizo tamén estamos á espera de poder consumir estes 3 días que nos quedan, que estes días nós podemos consumir polo tema dos malos tempos. Estamos pendentes da alerta, como se o recolle o plan de explotación, e non se pudo ir. Pero, bueno, conto que nos vindeiros días se pode agotar estes 3 días que quedaron desta campaña pasada. Xa que para aproveitalos, os profesionais de Aguiño teñen que ir a ourizo antes de que remate o 2023.